Ola, moi boas, damos a benvida a unha nova edición de Informar, na que lles falaremos, entre outros temas, da presenza de Portos de Galicia no Salón Náutico de Southampton. Estaremos tamén en Campelo para facer balance da Festa da Ameixa. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. A Xunta de Galicia instalará unha vintena de básculas nos caixeiros TIC-PESC dos portos galegos. A conselleira do Mar presentou esta iniciativa en Portonovo. O Porto de Portonovo foi pioneiro en contar cun caixeiro TIC-PESC nas súas instalacións. Esta ferramenta aporta funcionalidade e axilidade ao sector do mar, permitindo aos mariñeiros pesar os seus produtos no momento xusto no que se realiza o desembarque das capturas. Tamén permite emitir documentos relacionados coa súa actividade e mesmo consultar información de servizo como o tempo ou as mareas. Estamos facilitando a vida aos armadores e aos mariñeiros porque non teñen unha hora obligatoria para chegar ás oficinas, e estamos facilitando tamén a vida ás cofradías porque non teñen que ter persoal esperando a que chegue un barco para poder facer as súas operacións de documentación, e tamén lle melloramos a posibilidade a todos os consumidores para que sepan e teñan garantías da trazabilidade dos nosos produtos. En Portonovo este sistema leva instalado 8 anos, dende aquela foronse espallando por todo o territorio galego ata sumar de momento 58. A intención da Xunta é instalar 9 caixeiros novos, 21 básculas máis e de paso actualizar o software de 30 dos caixeiros xa en marcha. Segundo a conselleira, a súa utilidade demóstrase polo volume de traballadores que xa están a empregar. Nestes momentos son prácticamente 4.000 usuarios os que xa utilizan este tipo de documentación. A parte, algúns tamén o poden facer desde a plataforma tecnolóxica da pesca nos seus ordenadores, teñen unha aplicación aberta para poder emitir tamén os documentos, e isto utilizan tamén moito os bateeiros para facer tamén os documentos de orixen que acompañan a trazabilidade dos nosos mexillóns. En Portonovo, por exemplo, o seu uso cotiá está máis que normalizado. Segundo apunta o patrón maior, son varios os casos frecuentes que se rexistran neste caixeiro TIC-PESC. O da alternancia de artes usando todos, porque é unha comodidade non ter que ir a cofradía ou ir á capitanía, todas as gestións que ten que facer, pero para a xente que quer levar o seu produto a outra lonxa, porque isto sempre é destino a outra lonxa, a primeira venta, pois desde aquí xa se facilita todo o documento. Ademais dos barcos que operan en Portonovo, caixeiro TIC-PESC permite a outros da zona expedir a documentación neste punto, independentemente do seu porto de orixe. Falamos agora co patrón maior da Confraría de Noia, Santiago Cruz, optará a reelección nos comicios do próximo 29 de setembro. Os máis de 1.300 socios da Confraría de Noia están chamados ás urnas o vindeiro día 29 de setembro, cando se celebrarán eleccións en todas as confrarías galegas. Santiago Cruz decidiu volver a optar ao cargo de patrón maior ante o apoio de numerosos socios que lle pediron expresamente que continuase á fronte da confraría. Penso, que non vai haber problema, que gano mellor, como se suele dicir, non? Eu voume presentar este ano porque, a xente quere que me presente. Hai unha gestión aí que, non vamos a explicar boa, non é que dixe eu, están aí os mariscadores para valorar a maior parte sempre, a maioría. Confía nesa boa xestión para revalidar o cargo ante as súas candidaturas alternativas coas que deberá medir forzas. Se presentan dúas aí candidaturas á parte da nosa, pero non sei se hai máis ou non porque non falei tampouco moito co secretario porque estamos con comenzo da campaña, sei que hai dúas aí, que a nosa 3.
Aínda así, Santiago Cruz amósase tranquilo e confiado e con moitas opcións de seguir á fronte do Pósito durante 4 anos máis. Eu penso que sí, senón non me presentaría, non? Pero, bueno, quen ten o voto é o socio e a socia, e, bueno, eles que voten con cabeza, como dixo eu, e punto, e que voten polo que queiran eles. Portos de Galicia busca fidelizar clientes no mercado británico a través da súa participación no Salón Náutico de Southampton. Xunto ao Concello de Boiro promociona tamén a súa oferta náutico-recreativa. A náutica de recreo constitúe un dos eixos básicos de traballo recollidos no Plan Estratéxico de Náutica Recreativa 2012-2020 que Portos de Galicia está a executar coa intención de establecer contactos comerciais con entidades estranxeiras. Neste contexto, enmárcase a participación da Administración Autonómica por segundo ano consecutivo no Salón Southampton Boat Show que se está a celebrar estes días en Inglaterra. Como mercado estratégico, o mercado británico e irlandés, e por eso nos achegamos aquí e por eso estamos mantendo diversas reunións desde o punto de vista da captación de negocio e desde o punto de vista de afondar nesa oferta, na promoción da mesma que tuvo nos seus primeiros anos como epicentro La Rochelle, pero ahora estamos xa traballando noutras áreas do arco atlántico europeo. Neste evento, as autoridades asistentes aproveitarán a súa presenza para afondar na apertura de novos mercados no ámbito da náutica recreativa a través de entrevistas con colectivos que aglutinan a numerosas entidades de navegantes ingleses, de quen o propio presidente de Portos de Galicia sinala que teñen un perfil moi exixente, polo que demandan moita información. Estamos tamén mantendo contactos intensos con asociacións de portos, asociacións de navegantes, como por exemplo pode ser a RIA, a Royal Yacht Association, ou tamén MDL, que é unha asociación de marinas do Reino Unido que está traballando moito e ben desde o punto de vista de agrupar e encuadrar navegantes para despois ofertarlle diversos produtos náuticos. É un perfil de visitante que demanda información moi rigurosa, moi concreta e, lóxicamente, a hora de tomar as súas decisións, de programar as súas vacacións, é moi necesario que se lle aporte esa información. Durán sinalou que dentro da proposta galega tamén se atopa o interese crecente da comunidade en que se celebren regatas ou competicións náuticas que contribúan a dar unha maior visibilidade das costas e dos portos galegos. Sempre que hai unha regata, sexa de embarcacións clásicas, sexan regatas que percorren varios países, sempre hai un efecto promocional moi destacado e que redunda no que é na visualización da oferta náutica de Galicia. José Juan Durán está acompañando estes días aos representantes de clubs náuticos e outras administracións galegas na promoción das instalacións que aglutinan uns 40 portos autonómicos que a súa vez ofertan unhas 15.000 prazas de amarre, entre os que se atopa o Porto Deportivo de Boiro, entre outros. O potencial das instalacións náuticas de Boiro atrae cada vez máis visitantes a nivel internacional. Co obxectivo de explorar novos mercados e fidelizar clientes, o Concello dá a coñecer a súa oferta náutica a través deste salón. Ampliar as expectativas, darnos a conocer nun mercado importante da náutica para Boiro e dar a conocer os nosos portos, a calidade dos nosos portos e as nosas xentes. Vamos a través da náutica a fomentar en principio os nosos portos náuticos e tamén o que é o resto dos produtos turísticos de Boiro. Por tanto, facemos un efecto sinérxico, completo e amplio. Precisamente esas sinerxias favorecen que os visitantes que chegan á localidade atraídos pola ampla oferta náutica poidan disfrutar tamén do gran abano de actividades turísticas que ofrece Boiro. Patrimonio, natureza, cultura e gastronomía converten o municipio nun destino idóneo. Aparte de ver e disfrutar dos náuticos, podrá disfrutar evidentemente do noso rico patrimonio, non? Tanto os castros de Neixón como as mármoras e os restos prehistóricos que hai na Serra do Barbanzo, ou mesmo momento do Pazo de Goiáns, despois a nosa riquísima gastronomía en marisco e peixe en produtos da terra galega, tamén as nosas playas. Nos Boiro ten en estes momentos 10 enseñas de calidade, unha en náuticos, 7 en playas, un sendeiro azul e un centro azul. Eso é importantísimo dalo a coñecer.
principalmente son os nosos rasgos característicos. Despois, a nosa natureza, evidentemente, pois aí hemos mellorado xa 2 paseos medioambientales importantes, como son o do río Obreiro, que consta d'1 kilómetro, o do río Coroño, que estamos ahora a rematar, que ten case outro kilómetro, dar a conocer a paisaxe marítima e medioambiental, esa trama urbana insertada en Boiro, a 300 metros do mar, e tamén os povos mariñeiros como son Cabo de Cruz e Escarabote, e tamén toda a riqueza marisqueira que temos tanto na parroquia da Banqueiro, para así dar a coñecer a nosa riqueza. Ademais, a súa proximidade con Santiago supón un valor engadido como destino turístico. Sobre todo a cercanía de Boiro con Santiago, o sea, dos portos náuticos de Boiro cos de Santiago, es decir, decirlles que aí poden estar, deixar un barco, poden coller a autovía, chegar a Santiago pois, en 35 40 minutos, que realmente é a demanda que eles teñen, non? Poder deixar nun porto náutico seguro, de calidade, con bons servicios, e despois acercarse a Santiago. No marco da estrategia de promoción no mercado británico, un dos máis importantes no mundo da náutica, o alcalde de Boiro está a manter encontros con representantes de diversas institucións e clubs náuticos. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Un grupo de escolares de Boiro participaron nunha xornada de recollida de residuos en praias. A iniciativa está organizada pola Fundación Ecomar e o Club Náutico de Cabo de Cruz. É increíble tantas cousas que se poden atopar nunha mesma praia. Eu pensei que as praias sempre foron aí limpas, pero cando te pasas a recoller daste de conta de que canta porquería hai, basicamente. Ademais, eso hai que pensalo, porque se te das conta, eso tirámoslo nós. E eso non ven aí mágicamente, eso somos nós que estamos contaminando. Vendo a resposta desta cativa do Colexio Santa María do Castro, parece que o obxectivo da xornada de limpeza de despertar a súa conciencia ecolóxica está máis que conseguido. A actividade organizada pola Fundación Ecomar foi desenvolvida nas praias das inmediacións do Club Náutico de Cabo de Cruz. Xunto a ela, un grupo de compañeiros de quinto e sexto de primaria do Colexio Crucense estivo recollendo lixo durante máis de 2 horas. Non esperábamos tanto lixo, porque se ve limpa, só que cando te pasas a recoller, todo é basura. Boa para o planeta, estamos facéndolle moi ben, e a xente debería deixar de tirar de basura ás playas. E se a tira, pois que recollen despois. E se recomenda que se vas á playa a comer, que leves unha bolsa para tirar toda a basura, como fai miña nai. A maior parte dos residuos recollidos foron plásticos, aínda que tamén acharon residuos do máis sorprendentes. Plástico, moitísimo plástico. Eso que decían que iban a encontrar moitísimas colillas, pero non, todo, a maioría era plástico. Hemos encontrado unha jaula gigante que tiene pinta de ser para coger nécoras o así, y la han dejado tirada, medio oxidada todo, sobre todo plástico. Bricks, latas, neumáticos, moitas cousas. Yo, por ejemplo, encontré una bolsa de estas de veneno para ratas, encontramos una gaviota muerta. Encontramos unha lona, tamén encontramos neumáticos e moita roupa. Antes de iniciar a recollida, os nenos asistiron a unha charla a cargo da regatista olímpica e presidenta de Ecomar, Teresa Zabel, que incidiu na necesidade de concienciar dende idades temperás. Es importante todo lo que recogemos, que como podéis ver hemos recogido muchísimas bolsas de residuos, pero siempre decimos en Ecomar que lo más importante es el mensaje de concienciación que estos niños se llevan a sus casas. Es una semilla que queda dentro de ellos, que se va regando y que va creciendo, y en un futuro pues estos niños están súper concienciados y además este mensaje lo van compartiendo con sus hermanos, con sus familias,
y así poco a poco vamos teniendo cada vez un planeta pues más cuidado y más limpio. A Fundación Ecomar leva 2 décadas promovendo a limpeza do litoral en toda España. Dende hai 10 anos colabora con Coca-Cola, que ven de poñer en marcha o proxecto Mares Circulares, con actividades de concienciación e recollida de residuos. Máis de 15.000 persoas pasaron pola festa da Ameixa de Poio. Estas cifras dan idea do éxito desta celebración que acumula xa máis de 30 anos. Éxito total e absoluto na 31ª edición da Festa da Ameixa, unha cita que se celebrou na pasada fin de semana na parroquia de Campelo, no concello de Poio, e pola que pasaron máis de 15.000 persoas, 4.000 máis que no pasado ano. Eu creo que todas as actividades hubo unha gran confluencia de xente. Eu creo que decir algo da Festa da Ameixa desta 31 edición é decir de un éxito total e absoluto. O tema de tráfico funcionou perfectamente, o corte de tráfico das vías que tiñamos previsto cortar se cortaron e non hubo ningún problema, os leiras de aparcamento funcionaron á perfección e eu creo que o que temos que seguir traballando para que esta festa siga consolidándose e que siga cada ano subindo un poquinho máis e tendo cada vez máis afluencia de público. O prato estrela desta cita gastronómica segue sendo, tal e como nos informou nesta xornada o concelleiro de Turismo, a ameixa a mariñeira. Logramos superar as racións moi elevadas estadísticamente. Racións de ameixa se venderon en 1994, sendo a ameixa mariñeira con 1150 a que acolleu máis, a que foi máis vendida, non? Un 57,65%, un pouco así a nivel estadístico. En esta 31ª edición contaron cun orzamento de 116.120.000 euros, dos que finalmente irán a parar 60.000 ás arcas municipais. E van a ser uns gastos entre 116 e 120.000 euros, porque nos quedan aí algunhas cousiñas ainda por recibir, no tema de algunha mercadería que nos queda por recibir, e os cálculos que temos se poden variar nesas cantidades. Decir que isto hai que restar o recaudado na Festa da Ameixa, que foron 20.190 euros, e tamén as diferentes cantidades que conseguimos de outras administracións e demais que foron alrededor de 35.000. En total, eu creo que as arcas do Concello van a sufrir un gasto de 61.000 euros. Unha cita que contou con moito éxito gastronómico e tamén cultural, xa que pola Praza da Granxa en Campelo pasaron miles de persoas para desfrutar do directo de Treixadura o venres, Andy e Lucas o sábado e da Orquestra Claxon o domingo. Pois así, con este bo sabor de boca despedimos o noso informar desta semana. Nos tan só nos queda despedirnos lembrándoles que estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Non nos falten. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.